podría estar así esta mañana, pero no. Non, porque, porque esta noite queremos facer maxia, verdade, maestro? Sí, queremos facer maxia, pero claro, para facer maxia necesitamos facer sacrificios. E non nos vale con unha velita ni un incensito, no? Sacrificios humanos, que somos que contan. Entón, para este sacrificio, en nome do amor, ao que tanto lle debemos e que tanto nos deu, gustaríanos que aquelas persoas descoñecidas sacasen a outras descoñecidas, para coñecerse, bailando un maravilloso tema, e se sacasen a bailar. É certo que é complicado que os descoñecidos atrevan, entón, podría ser que aqueles coñecidos, pero eso sí, trátense como descoñecidos, pechen os ollos, vamos a sentir, a ver que pasa. Venga, non me diga, de serio a anécdota, Recordas cando nos coñecimos, cariño? Quen quere bailar o tema de Casablanca en directo? Diría el. Recordas cando nos coñecimos, cariño? Tocaron Casablanca para nos, Mike. Pero non me diga, desea anécdota. Así que, descoñecidas, descoñecidos, recoñecidos, convido vos a bailar. Sí, non vai bailar ninguén. Non se cumple o no sacrificio, por amor. Vai vos tener mala sorte, xa vos lo digo. You must remember things I can't.
En realidad no sé por qué me pongo tan romántica. Porque no todos no son tan sentimental. Bueno, fue un poco descubrir la verdad de que no es que sea tan romántica ni tan sentimental, pero tengo una especie de peticho. Bueno, hay gente que le gusta pues hacerlo en un servicio público, pues que le mesera, bueno. Esas cosas. Yo tengo un fetiche que amar y ser amada. Pero bueno, que descubrí que era un fetiche, que realmente no era. Una manía, una manía. Sí, porque a mí lo que pasó fue que me fui abriendo cara Oriente. Descubrí Oriente y me fui abriendo cara allí. Porque yo así como los 30 y pico de años, descubrí que amor romántico no es más que un invento de occidentales con poca imaginación para el dale que te pego. Sí, porque hay gente para todo. Hay gente que di... Ximen King descubrió o seu pozo de jade e dijo que era blanco, lampiño e firme como un tambor. Cuando abrió las puertas do pozo, un aroma de vino bello emanó do seu interior. E capa sobre capa iban cayendo pingas de orvallo. O seu interior era oscuro e debaixo do vermelho a terciopelado había un baleiro máis escuro e movíase. E hai outros que simplemente lle chaman cona. Non se trata tampouco de ser pois un multimillonario ni xaponés ni ninguna destas cousas. O que hai que facer é aproveitar todos os nosos recursos ao noso alcance, non? Saborear todos os froitos saborosos da luxuria. Permítesme, Rubén, por favor, a tocareira un segundo. Si, a cadeira, un momentinho, por favor. Saborear os froitos da luxuria, sentir o corpo como unha encimera de pesadilla en la cocina. Síntome como un asador segoviano abandonado nunha estrada nacional. E de súpeto entra Chicote. ¡Ah! O primeiro sabe a merda. ¡Ah! O segundo non hai que mo prove. ¡Ah! Entra así bracexando na cociña. Engordantes, enfriantes, calentantes, xoguetiños para todos os gustos, swingers, poliamor, joder, son todo facilidades, ¿eh? Todo menos a farlopa, para miña maneira de ver, ¿eh? E veredes, non é unha cuestión moral, ¿eh? Vamos, non seré yo, pero creo que hai que admitir certas realidades, sí, creo que sí. Porque, veredes, ¿no?
Eu penso que perdimos o norte un pouco, non? Porque, joder, vos recordades? Recordades cando saíamos simplemente a pillar cacho polas noites? Iso que ti, vai a pillar cacho. Que nos pasou? Que bonito que era aquilo, eh? Pois non sei, supoño que empezamos a consumir para desinhibirnos e... bueno, claro que nos desinhibimos, por suposto. E claro, falar e falar de follar, bueno, moito se fala de follar. Che, sí, claro, de follar, de follar. E venga, me pongo pesado, e dale, que tal, e tomo e me repito, e venga, e outra vez. Pero vamos, o que se di follar, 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 poca cousa, eh? Ou malamente. E así pasan las noches, la droga corre y corre, y aquí no hay quien folle. Quizás, quizás, quizás. Por o amor, por o sexo, por todas esas cousas. Pois decidí meterme no teatro. Formeime, coñecín xente maravillosa. E como somos todas e todos moi multidisciplinares, decidí pasarme ao café cantante con toque retro e moralexa final. Porque, señoras e señores, eu creo na loita e no amor. Sí. Sí. Ai, hai xente que pensará que foi da Elena Torra, que foi daquela nena existencialista, e algúns dirán que a quen carallo lle importa, e outros que se volveu a converter, pois, bueno, nada, como unha desas bellas que non para de falar de austeridades. Pero sí, eu sigo crendo na loita e no amor. Porque, como diría o poeta, neste mundo podre, xa só o amor pode salvarnos. E ahora sí que certo, ahora non estou falando do amor romántico. Ahora estou falando do amor como decisión, como forma de vida. Joder, argallemos un plan, hostia. Estendámolo amor, eh? Fagamos de fronte as forzas escuras, as de fora e as de dentro. Para mí esa é a loita. É un arma sinxela, humilde, pero poderosa, como a dinamita. TNT, Trinito Trueno. AMOR, amor. Son palabras poderosas. E temos que elixir. E da igual como nos poñamos, eh? E mirade, mirade que non temos moito tempo. Porque xa comeza. A conta, a tres.